Martín, que din os rumorosos en la costa verdescente? Pois eu non sei que din, pero sabes de que me din conta? Pois de que esta canción sae nun anuncio de Cabify que vin en YouTube. Así que bueno, que sepamos de Cabify que nos teñen que pagar a nós e a Epidemic Sound. Ben, que resulta que Cabify ahora vaime levar a contar o que hoxe teño que contar que ten que ver ca nosa lingua galega. Nas recentes semanas vin 3 cousas que me chamaron a atención e que teñen que ver ca forma de ver a posición que ten que ter a lingua galega na nosa sociedade. 3 xeitos diferentes de interpretalo. E son os seguintes. O primeiro foi o vídeo que dedicou o señor Ola Xon Mario aos tiktokers gallegos. Unha delas revelouselle, montoulle un debate de carallo nos comentarios e sei que lle dixo que a súa forma de reivindicar o galego é pois a través de topicazos e de soltar como moito algunha fraseciña en galego nos seus tiktoks, como por exemplo, nena, jastas pista. Eu creo que non o dixen na miña vida. A segunda foi a plataforma para a creación dunha canle Xabarín TV, unha canle 24 horas de contido infantil e juvenil en galego, a que se sumou a mesa pola normalización lingüística e que suscitou un debate, porque moita xente veo inútil no tempo no que estamos, no que a xente nova ten unha relación moi diferente da que tiñamos nós ca televisión. E bueno, teñen parte de razón pensando que igual podería estar un pouco obsoleto. E a última, esta terceira, é a admirada Carta de Amor a Galicia. Unha carta de amor que viña de parte da revista de viaxes, de turismo, de viaxes, Condé Nast Traveler, e que fai moitos vídeos así de moitos diferentes lugares do mundo. Que, bueno, unha carta de amor a Galicia que ten 2 palabras en galego e que son ou topicazos ou palabras que según eles son fermosísimas. E recórdame moito os anuncios de Gadis, sobre todo a este que me deu moita rabia, máis que outros. Que outros teño que reconocer que algún sí que me gustou en algún momento da miña vida, pero o de a Maxa Donoso das meigas, acordaste, Martín? En a que as meigas dicían é que, neno, ti non sabes que nós facemos o feitizo do iño e iña porque todo o que leve este sufixo é parte do noso, fillo de putiña. Entón, pois, tamén levaba o neno un monte e dicíanlle: pero neno, tú non te das conta de que estás aquí no monte e non tes cobertura. Sabes por qué? Pois porque tens que admirar ese carballo dali, e ese eucalipto, e ese outro máis alá, e ese outro eucalipto, e esa como eses 10 que hai por alá, e ese piñeiro. E bueno, van a tirar ahora, non te preocupes. Gabábanse de que somos unha das rexións de Europa que peor conexión a internet ten. E bueno, se esa é a mellor forma de presumir de ser galegos, pois está claro que non coinciden moito con nosco. O que veño a dicir é que está claro que nos coincidimos con unhas formas máis que con outras de reivindicar a lingua galega e o seu uso. Que sí, que poden ter moitas veces boa intención, pero hai que darse conta de que a nosa lingua fanlle falta menos tópicos, estereotipos e máis palabras útiles. Nós pretendemos ser útiles e por eso comeza un terceiro capítulo desta terceira temporada de Parola. Si sacáis uno, patáis con nosotros. Yo soy el alcalde. ¿Cómo te apellidas? Jaco, me sé. Ah, muy bien. O sea, para trabajar en la Diputación es tan importante estar preparado como tener amigos en el PP. Más bien lo segundo que lo primero. Vamos a contratar a orquesta e que vayan tomar un pincho. Tú flipas, nena, tú flipas. ¡Te teño que decir! Si no eres del PP, te vuelves a joder. Pois así estamos, monseñor. Se che parece, comezamos esta rolda flash de noticias. Adiante, Martín neste Soria. sábado 3 de outubro. Pois
Que da actualidade en Ourense, pois ese prezado aumento das restriccións o noso municipio ourensano. Eu, pola miña parte, traio un pouco de caña á Xunta de Galicia. A Xunta suprime en Tui o primeiro departamento de portugués creado nun instituto de Galicia. Bueno, xa sabemos o cariño que lle ten a Xunta ao portugués e por que estudamos francés na ESO en vez de dunha lingua tan irmá, por non dicir outra cousa. Pero bueno, os motivos que argumentaron non foron así moi tangibles. Recorda, se faz memoria, Iván, Sí. alá por abril de 2019 que, bueno, un dos emblemas da cidade de Ourense, como eran as termas da Chabasqueira, Sí. vían como se prendían fuego. Sí. E que pasa un ano despois? Pois que cheira a que xa se sabe quen foi o culpable. causante. Madre mía. A Xunta intensifica a súa campaña sobre ocupación mentres admite que non ten datos reais. Bueno, hai que ter fe en algo e os da Xunta decidiron que había que ter fe en nos ocupas. Efectivamente. Como todos son desgrazas en todo tipo de ámbitos, pois traxe desgrazas tamén no ámbito do baloncesto, no deporte ourensán, Aquí firmando repartimos na mañá de depresións hoxe, pa todos. na mañá de hoxe, Sí. o Club Ourense Baloncesto, a súa terceira derrota consecutivas neste inicio de tempada, de pretemporada do baloncesto. Vaya, o COP está de capa caída neste momento. O Milleiro, eu traio agora un dato curioso, que un milleiro de persoas participaron na iniciativa da Real Academia Galega Galicia Nomeada, que se dedica a poñer nome aos topónimos que existen e que a veces é difícil recabar dun xeito normal, e por eso se pide a axuda da xente que vive en Galicia, que vive no rural e que os coñece, e xa se recopilaron máis de 20.000 topónimos. Somos o 50% dos topónimos de todo o Estado español, así que imagínate o tesouro que temos neses nomes. Non? Casi nada, Ame, aquí. Bueno, pois comenzamos entón coa barallada. Vamos poñer o título. Mira, estou aquí, entro A ver. en títulos. Mira, tío, poño entra en a barallada, títulos. A ver. Mira, facemos así. Veña, aí está. Hostia, é certo, sí que lle daches aí algo, Sí, que lle aparecía diña, a barallada. apareceu. Sí, Esa señor. barallada. Pois que estén en Spotify non o verán. Bueno, Pero eu podemos xa estou farto de decir Pero, escoita, que podemos facer un a barallada. Ves? Podes ter unha... Así Bueno, a xente- pero máis así a traballo, xente- máis tontería. así a xente xa sabe que van a empezar a barallar. Claro. Pero que o vexades en YouTube. Efectivamente. Que non vos custa nada, pues, tamén nos ven a cara, que Que o tamén se vexan aprecia. dúas veces tamén, que o escoiten. Mira, Ímonos fartar de repetilo. Claro. Escoiten dúas putas veces. podedes ir a mañá a andar, ou bueno, a Efectivamente. traballar, podedes ir a andar a traballar andando, e levades aí a Martín Sorga e a Iván Iglesias, que seguramente nese momento estean dormidos. Bueno, tú non, porque agora tes clase, pero eu posiblemente ás 8 da mañá estexa un poquinho Bueno, sí. dándollo... Ainda que me gustaría aprender a madrugar, Martín. Aprender a madrugar. Hai unha escola que ensina No, pero a madrugación. teño que coller ese hábito porque me gusta moito. A ver, que tens que comentar tú das túas noticias? Pois mira, eu como vexo que estás aí que di, pero quen lle prendería lume a puta chabasqueira? A Chabasqueira, Bueno, eu non son estou unha metido na investigación, non? Simplemente son un curioso, non son nin policía nacional, nin local, nin autonómica, Ajá. que a autonómica está en todos os fregados tamén. Cuidado. Pois presuntamente os causantes ou o causante, non sei se é un ou dous, deste terrible incendio, pois estamos ante dous ou un ex-traballadores que polo que sexa, pois por algún tipo de motivo o despido non foi compartido, non foi algo que dixo o ex-traballador, dixo, pois mira, paréceme ben. Traballadores da Chabasqueira, aclaremos, non? Efectivamente, sí, efectivamente. Bueno, pois polo que sexa, o me Un pouco dixo, de rancor, perdón. claro que non coñecemos a historia, pero bueno, tirando un pouco polo humor, dixo, que me despides? Bueno, Que me despides? Bueno, que me despides? Vale, Pois igual hai que unha festa. Pois vemos a ver que pasa, Pois aí está. Pois sí. Que tampouco ten, sí, bueno, en xeral en Ourense o de reconstruir a cidade, facela andar, pois non funciona moito. Polo que sexa, non está funcionando moito a burocracia ou Non. a política ou que sexa, pois xa reconstruir a Chabasqueira, supoño que irá pa longo. Non sei, non te pregunto porque no, sei xa, contar. eu tampouco teño ni idea. Podemos ir nós. Vamos ir nós facer ali a un pequeno proxecto, sí. poñer uns bambús aí ali un equipo de... Eu teño no local social de Trelle temos un Un equipo de son. un destes que se venden que son como
unha torre e teño un pouco de lucerío e tal. Comprou Pois- o meu pai para unhas festas e chamoulle Serafín e todo o mundo lle chama Serafín. O Serafín, pois podemos baixar o Serafín O po Serafín. complexo e compramos uns LEDs. É unha música Feng Shui tamén podemos pôr. Eso está feito, eso apañas Sí, a nada. verdade que sí. Nós teríamos un negocio aí, pero claro, a cosa que nos dé a concesión o señor Jacobus. Sí, que somos colegas. Sí. Somos colegas ahora que A mí sí que falamos- me ahora que entute. falamos por ti. Inda- A mí non. A mí Mira que compartín Pero carallas cal? de parola. No, o bo, Xa me xa, é broma. A ti sí que che o bo. Que eu sepa non. No, pero porque non te pillou de boa gana, pero senón... Non. Bueno, e aparte Pois de así eso, estamos. que opinas tú do tema Carta de Amor da Galicia? Bueno, opino que eu é ben sabido pola miña persoa que eu son bastante masoca. Pero claro, Gusta chega o un punto, masoquismo. chega un punto que, claro, eu cando foi eso, a semana pasada, ou Sí. así, máis ou menos, que empezou a rular, Sí. eu cando vin xa en redes, en Instagram, que en Instagram, bueno, un xa sabe de que pata coxea a xente, xa empeza, digo, xa me estou cheirando algo maravilloso, marvelous, tremendamente horripilante. Pero chegou un día que dixen, vou no ver. Lo voy a ver. Lo voy a ver y lo voy a disfrutar como gallego. Que eres? Bueno, pues, ¿qué esperabas, Martín? Claro que... Sí, é verdad que temos moi interiorizado ¿Qué esperaba? el galleguismo bonitiño. Sí, eso é o peor. Eso é o peor que, claro, eu non, ti tampouco, moitísima xente non dalle repelús ese humor e ese ai, que gallego se... Que verdad, en Galicia llueve. En Soy Galicia yo, llueve. soy yo, sí soy gallego. Soy yo, aquí llueve. Como é o meme tan- este? Es que soy yo literal. Sí, pues é algo así, a xente ve, joder, Un tipo ve, que un galego, un de Vigo que foi a Madrid a estudar e ve eso, es que la morriña, es que soy yo Es literal, que- buah. un cocido y lluvia, gallego yo. Yo, mi abuela E cocido. dá moitísima rabia, Sí. Dios. Sí, sí. Hai que aceptar que hai galegos que non lle gusta o cocido tamén. A mí non me gustou o cocido. Non che gusta o cocido? Xa diches o primeiro, non me gusta. Pois mira, Nin os callos, nin o cocido non é algo que... pero é galego. Soy Soy gallego. gallego. Literalmente, soy yo. Eu creo que Pero bueno. eu tamén hai certos anuncios de Gadis que me teñen gustado. O de A Maxa do Noso era excesivamente de rabia, o sea, é dos máis si moitos teñen topicazos e estereotipos que todos o teñen os de Gadis, Están todos basados nese. todos inspirados Pois non é o nesa- primeiro, nesa- ese fai 2 anos del, Xa, sí, o sí. de o da Los Makers. Quero dicir, foi o que máis rabia me deu. E hai que darse conta tamén, porque eu, Hai que no darse momento conta, hai que darse conta que vi porque os de Gadis fai anos me gustaban, pois tamén era de, ai, Dios mío, la mojiña. Pero, ai, Bueno, hai que emperarse a reflexionar e dicir, oye, gallego, Oye, mira, esto da puta pena. date conta que, nos Sí, en están- Galicia chove, pero tamén chove en Asturias, chove en Valencia, chove en todos os lados. Hai que darse conta de que non somos uns primates que viven ali no noroeste da... Que tamén me fode eso, porque no de Gadis o último, o tipo que se sentaba nun sillón na media da praia, Que se cuida, ves? A min tamén me deu bastante... tamén, pero hai un momento que din 100% norte e 100% oeste. Pero vamos a ver, estamos falando de Galicia ou estamos falando desa región Pero, que hai, pero que hai- subnormal. Estamos hablando de Galicia ou esa región al noroeste de Madrid? Entendes? Galicia, se estamos falando de Galicia, estamos falando de Galicia. Galicia é Galicia, que sí, estamos aí. Pois bueno, pois hai que falar en base a Madrid, por levarnos ao mesmo, non? Levarnos a ser Lévanos a uns que nos leva? Os primates de que despois pois os fillos dos primates teñen que ir a estudiar a capital porque os primates non teñen A que nos- onde meter o dedo os primates. Bueno, Pero é bueno, unha lástima. sí, É unha lástima. Al final Madrid, é que Madrid están todas. sí. Querendo ou sen querer, bueno, normalmente queren. Normalmente queren, é xente que quere. É xente que quere. Pois E así hai unha estamos. enquisa que lle dá a Díaz Ayuso 16 escanos máis dos últimas Porque o está eleccións. facendo moi ben. Está facendo. Os pobres, Eu non entendo. os pobres obreros encerrados en su puta casa, e nos, bueno, a nos. Por favor, gobierno, déjenos, lleguemos a un acuerdo, Lleguemos a un puto acuerdo. É unha desgracia. Además que é unha desgracia que se volve en contra, vamos a ver. Aí en Madrid, na Comunidade de Madrid, hai 7 millóns de persoas. E hai 7 millóns de persoas que sí, que son moi españolitos, que teñen unha visión moi centralista, moi tordeles, inda sendo de esquerdas e dereitas, pero hai xente que inda eso, e aparte deso, son boa xente. Sí, sí, En sí. Madrid hai boa Sí, xente. sí, en Madrid Xente. hai madrileños que, oye, Madrileños con boa cabeza, Con boa que cabeza. pensan que din Isabel Díaz Ayuso es una puta subnormal. está loca.
Entón, pois a min dame pena por esa xente que está gobernada por unha auténtica, bueno, por unha burrada de señora. Sí, sí. Burrada de señor. É unha grande. Unha auténtica burra peideira, que é o que a Unha Isabel burra Díaz Ayuso. peideira, É efectivamente. que, a máis, a min é unha tipa que non me... É que non me transmite, en ningún momento me transmitiu ningún tipo de seguridade. Que dis tú, vale, Iván, que listo eres. Bueno, pois vamos a ver. Eu que sei, por exemplo, de Ciudadanos, o tipo de Ciudadanos, tú podelo ver falar, fala, ainda que digas, eres un liberal e dis tonterías e non sei que, e diga, es que yo, la libertad, non sei que, non estás de acordo con él, pero es que un tipo que rixe un pouco, que é un pouco tal, pero despois ven a outra que a cada declaración que fai é que non digo que subo o pan porque o pan xa Subo pan, pero sube bueno, pola súa conta ao pola final- inflación, pero Ao final a saúde dos madrileños é a saúde de España. sí, Eso hai que ter claro. hai que telo claro. Porque... Entón, se fai falta pechar puto Ourense para que non llegue ningún paleto ourensano a Madrid e se le vaya de las manos Madrid, pues péchase. Claro, E non hai problema. ningún. E pechas Ourense. Nos estamos. Aí Ata agora volvemos. que le a restricción, cales son as bases das restriccións que se impoñen agora en Ourense? As restriccións a partir do aforo e demais en hostalaría Sí. é que, bueno, nos aparte de que podemos estar ante o último se cadra de parola en versión bueno, véndonos as caras ti e máis eu botareite de menos outros 24 meses. Ti pensas que estarás confinado? Bueno, non sei. para non vir aquí Basicamente, no municipio de Ourense pois non pode haber quedadas de ningún tipo, nin en interiores, nin exteriores, de nada de xente que non conviva. sequera. Por que estamos aquí? Bueno, porque a magnífica orde, esas restriccións, pois só son do municipio ourensano. Efectivamente. Para que vexamos tamén un pouco as tonterías, non? Eu, Iván, porque vive en Barbadás, pero chega a vivir en Ourense, non podemos compartir coche para ir á universidade, Nin vir aquí, nin gravar nunha hipotética nin, casa nin que eu gravar, tuvera nin gravar en Ourense. na mesma tal, pero sí que ti podes coller o 7, se vivises na Carballeira, podes coller o 7 e eu podo coller o 13B, cheo de xente maior, nenos, adultos e todos abrazados. Algún yonki, Algún yonki, algún can, algún can. algún tamén. can. Bueno, cousiñas que non teñen moito sentido, pero Sí. que hai que... Eu pensaba que sería o lóxico, por moito que a mí me fastidie, porque, vamos a ver, facemos así, e vemos Ourense. Si facemos porque así, bueno, ahora porque está un pouco queimado. Que está a contraluz, Pero aí o que está aquí máis cercano bueno, sigue sendo Valenzá, pero cruzas a Nacional Palía o Carrefour e o Carrefour xa está en territorio comanche. Efectivamente. Así que, bueno, pues, Territorio Comanche, temos hospital, vemos a toda a zona de Mariña Mansa e todo por aí. E eso está restringido e eu estou aquí. efectivamente. E o que quero dicir é que, vamos, non fai falta que te vayas a restringir a Noira de Ramuín ou a Carballiño ou tal, Claro que non, pero podes os restringir... concellos colindantes sí que tería sentido porque existe un movimento poboacional bastante interesante. Claro, incluso de máis lonxe, pero bueno, tampouco, que decir, hai que mirar. O lógico sería, sobre todo, aos municipios onde se estende a Por zona menos urbana, O polo menos. cinturón que rodea a cidade, pois a mellor non estaba de máis. No, Que non somos ninguén, nós non temos nin puta idea, non sabemos do que falamos. Nós non somos sanitarios, Pero non ao somos nada. mellor sí tería sentido Barbadás, Pereiro de Aguiar, Vilamarín, Sí. esas, pois non sei, por decir. Pois mira que ben lleveu que fose agora, igual esperaron a que acabase o ben querido OUF para poñer as restriccións. Porque acaba hoxe, creo, hoxe 3 de Sí, hoxe. outubro. Non sei se Debe ser subimos hoxe hoxe, a- subiremos isto mañá al domingo, depende, non se distanciará moito da grabación, pero Non. acabou o festival, foi unha semana de proxeccións que fixeron moi ben porque se repetiron as películas varias veces para que dentro do que cabe Sí. todo o mundo interesado tuvese acceso. Ainda así era Pero bueno, difícil. suelen facelo eso, todos os anos. Non sempre. Ou non tanto. Eu creo que non tanto como este, porque este, Pode ser, por ten exemplo, anos sentido. pasados eu teño visto proxeccións que só botaba unha vez e xa está, que neste tamén, pero neste todas as da sección oficial tiñan polo menos tres proxeccións. Ten sentido. É lógico porque tamén os aforos eran pequenos e eu dicía, joder, que non está por ninguén, pero despois entras no cine e tal e como estamos educados ahora de vernos cando haxa unha multitud xa dicir, ui, aquí cheira pois ver un cine que estábamos ali, vamos a ver, se conto pois habería 3, eu que sei, 20 persoas dentro da mesma sala, unha sala que normalmente chea serían 40 e tantas, estábamos a mitad ou menos.
Eu creo, moi poucas persoas que tú dis 20 persoas nunha sala de cine, pero claro, estás ali e dis, ai, señor, alejes un poquito máis Marcha pa pa lá. Estaba ali Carlos Blanco, que tamén estaba de Xuiz, na peli que eu fun ver dúas, tú ao final non fuches a nada, Al final non. non coincidiu. Al final é o de sempre. Pero bueno, a ver cales son os resultados, que sale premiado que non, e pa ano que ven a ver se podemos vivilo un pouco máis de tranquilidade. Se chegamos alá. Se chegamos Se chegamos alá, que ao final, claro. Hai que vivir o Hai día. que tocar madeira, Hai que non? vivir o Como día, digo, efectivamente. Que traes tú para a túa sección, Martín? Se queres pasamos a él directamente, sí. Queres pasar a sección? Eu creo que sí, vamos contar a ver os minutos, levamos aí 20. Efectivamente, eu creo Pois que é o se teu queres, momento. é unha... É xogueteo. É un xogueteo que a ti xa che sona. Pois veña, dalle aí a música. Musiquiña, veña. E vamos ca sección de Martín, que ti saberás porque eu nin idea. Bueno, pois a ver entón. Pois vamos a ver un xogo que xa coñeces, Sí. que a xente do Vicedo tamén coñece. Ajá. Eu voucho simplificar un pouco, pero tampouco demasié. De 10 pasamos a 8. Para que non escoitase, isto foi no primeiro programa. Sí. Vale, pois voulle dar a Iván Como se chama a sección? o nome, a sección. O sección no, o xogo. O xogo. Acertas do sitio. Moi ben. Hai que dicilo. Hai que dicir, a verdad que é un bo naming. Sí. Para a xente que non viu o anterior xogueteo, bueno, eu doulle uns pequenos núcleos, pequenas aldeas de poboación a Iván, Sí. repartidas entre as 4 provincias do noso estado galego, Ajá. e Iván, pois, ten que acertar, ou non, ao mellor non lle apetece acertar. Entón, que fixen desta vez? 2 localidades por provincia, e eu tiñache que queda pendente, xa mo recordarás. Tes un premio, e o premio cal era? Cal era? O premio era unha mascarilla, Iván, porque sí? son super necesarias. Pero da Universidade de Vigo, por exemplo. Non, esa é miña. Oh. Esa é pa mí. Que a mí non me deron, porque era Esa é pa mí, presencial esa é non pa me deron. Esa é pa min. Entón, como quero que a leves, porque é algo moi necesario, Sí. e pode chegar un momento que escaseen, e quero que a leves, de 8, tes que acertar 2. Veña. Pero claro, ten que ser, porque da outra vez 2 ou 3 ainda houbo segundas chances, e non, Sí, esta sí, vez no, esta vez non esta hai vez axudas. son 2, son poucas, pero telas que saber tú. Podo che dar pistas, pero nada de outra vez. Vale, Entón, vale. Mandámonos. En primeiro lugar, temos unha que non sería raro que acertases. A ver. E situámonos en Kenji. Kenji. Oye, aí hai algo. E xa moviches algo nos archivos e dixes, hostia, A min Kenji soname... Kenji debería sonar bastante. Creo que Ourense. Yo, crees que Ourense? Sabríasme dicir onde é? Onde é? En primeiro Kenji, lugar, igual é na zona de Cartelle. en primeiro lugar, Ben, vale, eso Ourense, perfecto. Vale. Se ti colles as termas, a carretera do Utariz que vai por debaixo da autovía, camiño a Castrelo de Miño, pola Bella, pasas a Longos, Por Reza, non? Sí. e ao pasar a Longos Ajá. está Kenji. Moi ben, Iván. Entón é Toén. Entón é o Castrelo. No, pode ser o Concello de Toén. Pode ser o Concello de Toén. Pois Pois aí está. Moi Moi ben, ben. Iván, moi ben, Moi moi ben, ben, moi ben. Vou por outra vez e un poquinho máis alto. Aí, moi ben. Moitas gracias. Fácil, só che queda unha máis e xa tes unha super mascarilla que che dá un día máis de vida, polo menos. Pois de Kenji, ímonos á Feira do Monte. Wow. Tal cual, a Feira do Monte. A Unha feira que en algún momento da nosa historia máis próxima, pois dixeron aquí, no monte. A Feira do Monte está en Lugo. Vou coller o teléfono porque non vexas Sí, vale. que tecla pulso. Non é. E vou lle dar...
Moi ben. Ai, carallo, pois efectivamente está a uns 20 kilómetros de Lugo capital. Bueno, A verdad, menudo triples acaba de tirar o tío Gonzalo, se quere fichar po copos, a verdad. a Feira do Monte. Moi ben, da Feira do Monte ímonos a Olveira. E especifico porque hai varias. Estamos en San Martiño de Olveira. San Martiño de Olveira, eso que é a parroquia, a aclaración é a parroquia ou simplemente é que hai varias olveiras e ese é o santo desa? Hai varias olveiras, Pois é Pontevedra. Dispoño porque nos escoita por iVoox, estou co índice alzado e vou pulsar unha tecla que nos revelará se acertou ou non. É verdade que era moito. Bueno, está ben. É verdade que era moito. Estamos na provincia de A Coruña, na localidade de Dumbría. No Concello. Pois moi ben, Dumbría, Concello de Dumbría. Sí, Dumbría. Comarca, se queres chamar. Pois de... Xa o tes, pero ahora vaste quedar ca peña. O regalo xa o tes, pero tú teste que quedar ca peña. Home, claro. E de aquí, onde nos imos? Veña. No anterior fomos a Meamán, Mira, que era en Ourense, como recordarás. Pois desta vez imos a Vilameán. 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 Vilameán, un nome que significa que unha vila. Unha vila. Vilameán. Vilameán, efectivamente. É o nome. Vilameán. Vilameán. O nome. Sí que o sabes, é moi Eu sinxelo. vou dicir outra vez Pontevedra. Vas decir Pontevedra, pois mira, eu digo Chesto. Sí, señor. Está case ao chegar a Tomiño. En Tomiño por abaixo, non? Tomiño, sí, non moi lonxe de Tui. Sí, efectivamente. Pois moi ben, de Vilameán imos a Abadín, se te parece. Abadín e Pontevedra. Abadín e Pontevedra, bueno, pois con esa decisión que ti dices que é Pontevedra, a verdade é que é No. Lugo, é provincia de Lugo. É Lugo? Sí. Pois non sei por qué. Pero é hora de onde imos? A Regoelle. A Regoelle, vale. Que sabes de sobra onde é Regoelle. Regoelle... Regoelle... É que todos estes nomes con elle sempre... Os que coñezo son todos de De verdade, Ourense. hoxe a tarde xa estuvemos por ali. Estuvemos super cerca. Hoxe a tarde. Sobre todo tendo en conta as nosas Estuvemos por ali, do que falamos, no non? mesmo municipio, comarca, concello. Pois Vamos aquí, sí, señor. máis falamos foi Mm. de Ourense. Non estamos falando de Dumbría. Se recordas San Martiño de Olveira, pois é... Sí, pensei que É decías a que seguinte aldea. estuvemos ali falando anteriormente na Baralla. Non. É que claro, somos tan dinámicos e falamos de Claro, tantísimas claro, cousas. claro. Pois moi ben. Quedan dúas. Veña. O regalo xa o tes, pero hai que ir a... Que sí, hai que ir a top, a topísimo. Vamos, a ver se levo 4 polo menos. Pois imos a Lomba. A Lomba. A Lomba. Como a Coruña, pero a Lomba. Que hai varias, desta tamén había varias, pero atópanse todas na mesma provincia, así que digas a que digas. A Lomba eu coñezo un rapaz que se apelida Lomba. E de onde é o rapaz? Porque o mellor ten moito que ver. O rapaz de Lomba é da zona da Guarda. Se me equivoco, si ou Tomiño por esa zona. Pois entón que dis? Entón eu creo que Pontevedra, a ver si. Fíaste, Pontevedra. Igual, espera. Ui. Igual o home é un fillo de migrantes que Un payaso. que tamén que viñeron de Lugo e dixeron vamos baixar para aí porque nas rías é onde se move todo. Tes unha, dúas... Tres acertadas. Bueno, a ver. Quedanche dúas opcións. A Lomba e unha máis. Pois non sei. A Lomba, Sí. non dicir a Coruña. Vas decir a Coruña, de Pontevedra, marches pa Lugo e de Lugo a Coruña. Bueno. Non pasa nada. A verdade é que o da Lomba iba bastante ben tirado. De feito, debe ser cerca da Guarda. Pero o que me refería eu era da zona de interior, detrás da Lanzada e por riba de Portonovo, ese circunferencia que hai de interior, pois aí estaba a Lomba. Pontevedra. Entón. Que verdade, tiñas que ir a Teño que Lomba, dicirme do compañeiro, instinto. pimba, Pontevedra, a verdade que iba bastante ben. Bueno, pois, Un máis. unha máis, podes chegar ata 4. Veña. Oye, a mascarilla xa tes. Eu no próximo programa, que a mellor se nos complica, pero tú a mascarilla vala ter. Vale. E onde imos? A Vilavella. Vilavella. A Vilavella, que hai ali un spa de putísima nai, que hai que ir. É verdade, estamos dicindo eso. Si, hai un spa ali, seica. Pero pasa aí en moitos lados. Xa, a verdade que eso non...
Vilavella está... Imos ir tilleu cando pase isto, ali o spa de puta nai. Sí, señor. Que está? Sí. Vilavella... A Vilavella, sí. Joder, que... Non é fácil, A xente que xoga connosco, Xente eso, sí. Mira como alargo eu... Claro. Pois veña, en Vilavella está na Coruña tamén. A verdade que non te fixaches moito no feito de que eran 2 por cada provincia. Pois non. A verdade que non caíches neso, porque se non tiñas aquí a cuarta, que recordas Kenlle, na provincia de Ourense, e non houve outra máis, e esta, pois, topámonos no concello da Mezquita. Ah, sí? Casi en Las Castelas. Casi nas Castelas, Entón un día... Espera. Vale, hai que recalcar. Que te muto. Hai que recalcar. Pois sí. Que dicen din muto ali. Din muto. Aquí, ali naquel bloque, sí. Naquel bloque ali. Naquel bloque querense muto. Claro. Bueno, pois... Este foi o meu xoguiño de merda. Que bueno, ao final levei o premio, ¿no? Pero bueno, a verdad que igual debías por o listón un pouco máis alto e que outro día axudáchesme así un pouco, se puxeses o límite moi baixo. Tú mantén a exigencia. Queres que che faga sufrir? Sí. Queres cada 2 ou 3 programas sufrir? Sí. E que digas, e non aceptar ningún? Que sí. Bueno, estudiarémolo, vale. A mí me parece ben. Eu non teño problema. Bueno, pues si queres, si Que te saben, facemos agora? Si te saben, ¿Sí? podemos pasar Recomendar algo. a sección de na que impoñemos o galego. Que recomendamos para blanquealo, pero sí impoñémolo. Dicimos, Impoñémolo. paletos, aquí tedes cousas Mira aí isto. para consumir. Que realmente sacámoslo tamén e temos a un grupo de tiktokers galegos nunha Un sala grupo de vivindo TikTokers ali facendo encerrados unha pesquisa. e dicimos, mira isto, hasta que un día intenten, bueno, facer un TikTok decente. Vamos co franquismo Que non galego. creo que pase, pero bueno. Dalle aí a sintonía. Vamos ca sintonía e co noso particular Sí. franquismo galego. O meu amichi. Deixa aí de Cambiámola, había que cambiala. verdad. Sí, Esta o Feng Shui era un o pouco... Feng Shui era un pouco Baixa un pouquiño, deixa aí de fondo. Feng Shui era para o futuro proxecto da Chabasqueira, pero isto tiña que ser un poquinho máis Quen empeza, Martín? máis animado. Pois empeza tú. Pois Porque, veña, mira, eu vou recomendarte aquí vou apuntando porque fai tempo que me dá conta de que buscar as recomendacións xusto antes do programa era un pouco unha tontería. Sí. É que é mellor ter un post no escritorio e decir cada vez que tal, claro. apuntalos aí. Uh-huh. E teño unha que é dunha canle de YouTube que empezou agora que se dedican a facer enquisas pola rúa. É que Tiparraco. igual teñen que teñen que revisar o naming porque o concepto, bueno, ahora digo, son en 3 vistas, En 3 vistas. co 3 no medio, Claro, 3. porque resulta que o Concello de Pontevedra está facendo un formato que se chama así, de entrevistas a xente. De feito fixeron no momento no medio da campaña electoral, andaba eu por Pontevedra e ali, diante da peregrina, entrevistaron a María Mera, que se non me equivoco, a María Mera que é a actriz do Sabor das Margaridas. Non? Ou igual, creo que é María Mera. Bueno, entrevistaron a ela. E fixeron, era como metíano en directo e tiñan aí como un plató montado ali diante da peregrina e tal. E claro, eu cando vin estes en 3 vistas dixen, serán eles os que tal, por non coincidiron no nome igual ademais. Entón, se queren facer unha revisión do nome ahora que están nacendo os de en 3 vistas, ou decirlle os do Concello de Pontevedra que vayan tomar por culo. Que vayan tomar polo cu. Bueno, pois eso, que fan entrevistas, enquisas pola rúa, fixeron durante a campaña de a quen ian votar ou máis ben que opinaban das eleccións nese momento ou que, bueno, en xeral tamén enquisas de que opinaban do comercio local, se iban, se non iban. Hai un montón de vídeos xa po pouco tempo que levan, ten pinta de que van a seguir facendo máis e eu recomendoos porque ao final tamén é contido galego
creado por xente relativamente amateur como nós, Uh -huh. e que pois nunca está de máis apoiar. É a topísimo. Pois sí. É topísimo. Que terás tú, Martín? Queres que eu traeche musiquiña? Veñe. Barrendo un pouco para casa, pois é música portuguesa. Ajá. Puto Martín, é música portuguesa dos collóns. E traio dúas cantautoras portuguesas. Sí. A primeira Luisa Sobral. traio, non. Pode A ser. primeira teño dúbidas porque cando anotei que iba a traer varias igual, pero cando anotei dixen, esta non sei se a recomendei ou se está na miña puta cabeza, non sei. Pero non é outra que Claudia Pascual, que a xente, se vos gusta Eurovisión e seguides Eurovisión, pois foi a representante portuguesa no ano 2000. Foi o ano de Alfredo Amaya, 2018. 2018, sí. Pois 2018, con unha canción fermosísima que era O Jardín. O Jardín. Jardín. Sí. Xunto con Claudia, pois traivos a Carolina Deslandes. E son dúas cantautoras pois así de ritmos así poperos, De baladeo, non? De- Un poquinho sí. tamén. Cunhas vibes, para que me entendas, cunhas vibes. Non mirei para que o quitaras, Ah, podes sí. poñelo outra vez, se queres. Queres que poña outra vez? Sí. Eu poño outra vez, non Sí, teño sí, problema. sí, sí. Mira, poño así en baixiña. Aí está. Aí está. E deixo Dalle, aí. perdón, me interrumpí. No, faltaba máis. Cunhas vibes Sí. moi soft. Ah, Non sei se me comprendes. É para coller o teu té ou o teu xa en portugués, O non? xa, O teu sí. xaciño, sí. o teu café, coller o teu libro favorito, na terraza cun solciño, para relaxarte mentras lees Memorias dun neno labrego, Os vellos non deben namorarse ou Mein Kampf de Adolfito. Sí. O Vegeta de Willy Rex e Ou Vegeta. Vegeta, claro, efectivamente, cada un. Eh, E eso. eu que iba a decir, como si buscaras lofi hip hop ou lofi cando Sí, buscas sí, así en bucle, sí. que dá moito placer ver a ilustración que suelen pôr de unha persoa que está na súa habitación. Si solo ser un dibuxiño. Unha súa habitación facendo Estudando, un gato ao facendo- lado, sí. cun ordenador, está chovendo fora, e sentes como un Pero bueno, con... sentimento reconfortante. Sí. Música reconfortante, esa é a palabra. Moi ben. Efectivamente. Pois alégrome. Eu de que tamén me traes alegro esta- moitísimas gracias. A de que logo. traes esta tremenda recomendación. Eu teño algunha máis, pero bueno, ímonos ir guardando. Que las administrar. Bueno, Sí. non pasa nada. Sí, sí. Eu... Para a próxima recomendarei o que isto fode moito cando o TED galego. Cando decir o non sei que galego. Efectivamente. Sí, sí. Pois unhas exposicións e unhos charlas, non sei que, pero aínda O té de gallego. xa falarei para a próxima. Bueno, pois sí. Pois moi ben. Para a seguinte, tú crees que para a seguinte Entre semana, vistas. para a seguinte semana que será en torno ao luns ou martes, crees que estaremos aí? Ti sí. Porque vives entre estes dous bloques. Eu non sei. Habémolo ver. Habémolo ver. Habémolo ver. Que apostas? No, por ahora. Eu apostaría que isto para que non nos confinen na cidade ten que mellorar bastante, non sei, pero eu a mitad da semana Estamos que con ven, incidencia bastante grande na nosa city, na city Efectivamente, Ourensá, somos unha provincia, nas bueno, últimas tamén 24 horas 80 novos casos, me parece, 81, así que bueno, somos das provincias con máis incidencia solo por Ourense, porque ao final a máis da mitad da población máis da mitad, pero home, de 300.000 de 300.000 que somos 105.000, pois é 105.000 máis a área de arredor. bueno, claro, sí. Que así 150.000 persoas están É alrededor de un, Ourense. é un número importante. Pois por eso, en canto hai un brote na cidade e se pon mal, pois xa a provincia vai detrás del. Pois pasan cousas, sí. E vai. Bueno, pois ata aquí o capítulo doxe de Parola, que foi un pouco accidentado, pois non nos notaredes, pero foi un pouquinho accidentado hoxe. Eu non notei Eu non nada. notei Eu non notei nada extraño. Imos alá, vémonos prontiño. Me cago na cona bendita, tú ves eso? Eso espero. Ai, pois mira, ui, veo e marchou. Eu que queres que che diga? Íbamos despedir. A min que non me toquen os huevos. E vas Eu por min poño musiquiña. Por veña. Si ti se pos aí o grafismo, sai igual. Espera, vamos facer unha cousa. A ver. Isto fais en directo, A que creo ver, que a non haberá problema. Podemos poñer aquí Non irás por a puta webcam. efectivamente. Vai por a webcam. Claro, é que non merece a pena cortar, esperar, que va, que va.
Facemos Que así, va, que non va. sei que, agregar Piqui, fuente, piqui. e poñemos aquí... Pois, Isto do Streamlabs é o futuro, Aí está, pero claro, temos un control de tremendo. Que pero estamos aí, Ahí mira, está. Fainos Grandes, Mira, taca, aí taca, está, ta. buen hombre, a máxima calidade posible. Veña. Que pasa? Ves, Bueno, pero, pois, incluso queda ben así de non sei que, non? é que o non sou é amateur, amigo. Claro. Non sou nada de 1080 nin 4K, no, isto, así. Moi ben. É que somos figuras que ainda non desbloqueamos nun puto videoxogo, e pois nada. Eso cando queiras eu Pois poño... Pon a sintonía poño a e vamos sintonía co de seguinte despedida. capítulo de Parola que esperemos saia mellor. Sí, é verdad. Vémonos, xente. Cuidadevos, tomade medidas, poñed as mascarillas porque eu non quero volver pa miña puta casa encerrado. E Veña. ata logo.